Grazas, presidenta. Bo día a todos e a todas. Bo día, presidente. A soberbia que acabamos de ver ahora é o que levou os resultados electorais que teñen vostedes, entre outras cousas. Ese gran éxito que vostedes pretenden vender, pero que nos dá igual a todos e a todas as galegas, porque todos e todas sabemos que o gran perdedor destas eleccións foi o Partido Popular. Acabouse, pois, a propaganda, acabouse a manipulación, acabouse o control dos medios de comunicación, chegou o fin das políticas antisociais e austericidas do Partido Popular, políticas que levaron a unha gran desigualdade social e a un grave empobrecemento da clase traballadora da xente do común, políticas que podemos resumir nunha fiscalidade regresiva que beneficia a que máis riqueza posúe, unha reforma laboral que deixou un regueiro de despedimentos, peche de pemes, desaparición da industria galega, millonarios beneficios para as grandes empresas e fortunas e miseria para o traballador. Según datos da EPA, no ano 2007 en Galiza, a diferencia da media dos tres tramos peor remunerados e os tres mellor pagados era de 1.961 euros. No ano 2013, esa diferencia chegou a 2.458 euros. É dicir, durante a crise, a brecha salarial entre os que máis ganan e os que menos medrou un 25% en Galiza. A pobreza laboral está se instalando entre as persoas asalariadas a tempo parcial e con contrato temporal. Unha regresiva lei educativa al 11 que o seu goberno e vostede mesmo aplaudiron e aplicaron con dilixencia en contra dos intereses do pobo galego porque invade competencias do goberno galego, ten un marcado carácter clasista, abandona o alumnado con necesidades especiais e condénanos a lingua a súa práctica desaparición do ensino. A privatización dos servicios públicos, incluída a sanidade pública, condenado a cidade de Vigo a sanidade privada ou privatizada e debuxando un mapa sanitario de gran desequilibrio territorial. O atraco feito aos traballadores públicos e a sobreexplotación que están padecendo como consecuencia leva ao deterioro dos servicios públicos. O abandono da nosa flota en beneficio de intereses foráneos. O empobrecemento consentido do noso sector gandeiro, abandonado a súa sorte na loita contra os abusos das grandes empresas lácteas. A emigración da nosa vocedade en busca dun posto de traballo que Galiza non lle ofrece como consecuencia das súas políticas de emprego baseadas en leis propaganda e na precariedade laboral. Altas tasas de desemprego e un aumento das persoas desempregadas de longa duración que xa non perciben prestacións. E como consecuencia das súas políticas galeguicidas, Galiza está a converterse nun deserto humano. Señor presidente, agora que estamos entre campañas e podo aproveitar para baixar un pouco o nivel propagandístico e ante o pésimo resultado electoral do Partido Popular en todo o Estado en Galiza, remate, por favor. Remato, pensa vostede cambiar a súa política económica e social? Que lle ten que dicir o presidente do goberno o pobo galego ante o impacable recado que lle acaba de enviar dende as urnas? Moitas gracias, señora Martínez. Ten a palabra o presidente da Xunta. Moitas gracias, señora presidenta. Señora...